Moitas grazas a todas e a todos pola vosa presenza hoxe aquí. Vamos a falar das primarias de En Marea, non? E das eleccións xerais e da importancia que teñen para En Marea estas eleccións convocadas para o 28 de abril, non? Dende En Marea creemos que existe neste momento tres cousas que están en xogo nestas próximas eleccións xerais. En primeiro lugar, está en xogo ver se esa aposta que se fixo e ese cambio que demandou a cidadanía hai 7 anos de rexeneracionismo, de democracia, de participación, de querer unha participación directa da cidadanía, eso que reclamaba o 15M, sigue aberto e ese vai a ser o futuro que se decida no Estado nas próximas eleccións xerais. É unha das primeiras cuestións importantes. Pero tamén é importante saber que maiorías se van a artellar de apoio ao novo goberno en clave social, en clave de avance de dereitos. Esa é a segunda cuestión que está en xogo. E en terceiro lugar, é importante saber que en Galiza vai haber unha voz que represente aos galegos e as galegas e a cidadanía de Galicia no Estado español. Esa é a terceira cuestión que nos xogamos en estas eleccións xerais. Dende En Marea temos claro que o rexeneracionismo democrático é a nosa aposta. Sempre poñemos a ética en primeiro plano e seguimos demandando eses avances nos dereitos das persoas. En segundo lugar, reafirmamos a nosa vontade por contribuir a construir ese espazo de progreso e de xustiza social. E en terceiro lugar, como xa demostramos, En Marea defende a voz dos galegos e das galegas no Estado. En Marea trazou unha ruta, xa hai 3 anos, e seguimos defendendo os galegos e as galegas no Estado. E queremos que esa voz siga presente ali. Este é o espazo dos dereitos sociais, este é o espazo da democracia, este é o espazo dos galegos e das galegas. En base a estes tres eixos tan importantes para nós, o Consello das Mareas iniciaba o proceso de primarias para concorrer en solitario ás eleccións xerais. Seguimos crendo que En Marea é a ferramenta precisa para levar as nosas demandas ao Estado e ese é o traballo no que nos implicamos dende o noso nacemento e é no que seguimos traballando. Temos unha folla de ruta clara, temos un programa claro que levamos ao Congreso durante esta legislatura e agora o que necesitamos é que atopar as candidatas que representen eses principios e esa defensa que facemos do país e da nosa visión do Estado en Madrid. A mellor maneira de encontrar esas candidatas, e como non pode ser de outro xeito nesta construción de abaixo arriba, creendo na participación activa da cidadanía, é facer unhas primarias abertas donde academos as mellores persoas para representar estes intereses en Madrid. Unhas primarias ás que poden concorrer todas as persoas inscritas en Marea. É unha novidade, porque por primeira vez dentro de unha organización, dentro dun espazo político, serán as persoas que nos decidan quen nos vai a representar nas Cortes do Estado. Isto non aconteceu no ano 2015 nin nas eleccións xerais do 2016, pero precisamente o avance, o espazo, a ferramenta que supón En Marea vai a permitir por vez primeira ampliar a participación, seguir avanzando na democracia e que sexa entre todas quenes decidamos quenes van a ser a nosa voz no Estado. Como vos comentábamos outro día, o Consello das Mareas aprobou o calendario de primarias que saleu do Consello das Mareas do día 16 de febreiro e que a próxima semana, a vindeira semana, entre o día 25 e 28 de febreiro, será o prazo no que se presenten as candidaturas, as candidatas para concorrer ás eleccións europeas e ás eleccións xerais. Entre o día 4 e 7, logo da proclamación definitiva, o día 3 de marzo, das persoas que se candidaten,
terá lugar a campaña electoral e será entre os días 8 e 10 de marzo cando as inscritas en En Marea teñan esa capacidade de decisión da que falábamos antes. E xa o día 13 teremos por fin as candidatas ás eleccións europeas e ás eleccións xerais. Ademais deste calendario, que xa vos explicábamos outro día, está aprobado o regulamento de primarias, que estará subido na web no día de hoxe, e que regula como será ese proceso de primarias. Un regulamento que foi aprobado tamén polo Consello das Mareas e que ten como base o regulamento que foi aprobado para as candidaturas ás eleccións autonómicas no ano 2016 e que ten en conta tamén o regulamento de primarias internas que emanou do plenario do 27 de outubro. O censo de En Marea está aberto, as persoas, toda a cidadanía pode participar nestas primarias, o único que ten que facer é inscribirse no censo de En Marea, que permanecerá aberto ata o día 28, que se pechará xusto no momento en que se peche a data para presentar candidaturas. Todas as persoas que estén inscritas no censo poderán candidatarse para formar parte do censo de En Marea. Sabedes que hai que asumir os principios de En Marea e o seu código ético, e eses son os requisitos fundamentais para poder adherirse ao espazo político. Son unhas primarias abertas, eso é o que nos diferencia do resto de formacións. Todo o mundo ten cabida dentro das primarias de En Marea. As persoas inscritas en En Marea, como sabedes, hai persoas que non pertencen a ningún partido político, pero tamén se permite a dobre militancia. Por iso, en realidade, son abertas a toda a cidadanía de Galicia e de aí esperamos sacar as mellores candidatas para defender os nosos principios, para defender esa ferramenta e ese espacio que defende as maiorías sociais, os dereitos das persoas e en esa clave de dereitos sociais, democráticos e nacionais que defende En Marea. O Comité Electoral xa está tamén convocado, haberá unhas primarias transparentes, con todas as garantías, como sempre defendemos dentro do noso espacio político, e este é o noso proceso para concorrer ás eleccións xerais e europeas. Sobre as cuestións técnicas, como vos decía, poderedes ter acceso ao regulamento de primarias, pero destacar que este foi o regulamento que tamén se tivo para as eleccións autonómicas e que foi aceptado por todas as persoas que participaron do espacio político dende o seu nacemento na Asamblea Constituinte de Vigo. En relación ao Senado, como xa avanzamos o pasado sábado, creemos en esa fronte amplia, en ese lugar de encontro donde todas aquelas persoas e todas aquelas forzas progresistas poidan participar xuntas para tratar de que o Partido Popular non teña por Galiza 12 deputados que podan bloquear as decisións legislativas que se levan a cabo no Congreso. Xa sabedes como se constitúen, como se elixen os membros do Senado, e o que tratamos é de frear ese bloqueo que está acontecendo no Senado e que levou a que cuestións tan importantes como o teito de gasto, cuestións que pode entender calquera persoa, fosen bloqueadas por ese sistema que beneficia ao partido maioritario e que diminúe a capacidade das forzas minoritarias. Esa é a nosa oferta. Temos unha proposta para o país, pero tamén temos unha proposta para o Estado, no que estamos dispostos a traballar con aquelas forzas que permitan o progreso a defensa dos dereitos democráticos e que entendan o Estado como nos o entendemos. E esas son principalmente as claves que queremos poñer hoxe de manifesto.
Destacar, por última vez, que o social, a democracia e os dereitos nacionais non son incompatibles, sino que son complementarios.